quero que sentes comigo. Escoitar como falas, como miras, como te relacionas, como xogas. Quero ser o teu lugar de encontro, o de todas e todos, especialmente dos nenos e nenas, e dos nosos maiores. Quero escoitar os teus pasos, camiñando, movéndote en silencio. Quero seguir adaptándome a ti. Quero recuperar anacos de min perdidos para poñelos ao teu servizo. Quero que formes parte de min, porque cando estou baleiro non estou completo. Por iso quero que voltemos a estar xuntos. Quero ser o espazo das persoas, un espazo cheo de vida, esperanza. Espacio. Voltaremos.